Genoveva González Prieto, unha muller para o 8 de marzo. O 24 de febreiro de 1901 naceu Genoveva González Prieto, en Bóveda, no seo dunha familia labrega de 15 fillos. Daquelas familias eran moi numerosas, tiñanse moitos fillos e fillas que en moitas ocasións se vían na obriga de emigrar porque non chegaba o diñeiro para subsistir. Fixadevos que ás veces mesmo había irmáns que non chegaban a coñecerse entre eles porque buscando unha vida mellor non regresaban nunca aos seus lugares de orixe. Cando Genoveva contaba con 6 anos, Bóveda viviu un acontecemento histórico que cambiaría a vida da vila por uns días. Era abril de 1907. O rei Alfonso XIII desprazouse ata alí para asistir a unhas manobras militares nas que 15.000 homes simularon facer fronte a unha invasión de tropas estranxeiras. Neses tempos, as mulleres non tiñan posibilidades de entrar no exército nin de participar nas decisións políticas. Por iso a prensa da época, cando fixo referencia ás autoridades e aos membros do exército, só falaba de homes, o coronel británico Lauder, o comandante francés Panken, o capitán alemán von Braussart e o comandante turco Ali Kemal Bey. Foi todo un acontecemento. Despois deses días de festa e axitación, a vida de Bóveda volveu á normalidade. As persoas maiores seguían coas súas tarefas e os nenos e nenas ían á escola. Unha escola que estaba situada en Bóveda nun edificio ao lado da estación do ferrocarril. Posiblemente Genoveva fose alí a estudar de pequena. Ás veces tiña algún tempo para xogar e divertirse na praza do tren na que se facía moita vida. A Genoveva, como nena que era, gustáballe xogar, pero tamén sabía que era moi importante estudar e sair adiante na vida. Daquela, a vida era moi difícil, sobre todo para unha nena dunha familia de labregos tan numerosa como a dela. A principios dos anos 20 decidiu emigrar a Cuba. Alá xa estaban algunhas das súas irmás maiores que axudaron para que puidese viaxar a ese país. Eran tempos nos que moitos homes e mulleres de Galicia emigraban para buscar unha vida mellor. A viaxe a Cuba era unha aventura que comenzaba coa decisión de marchar, continuaba coa documentación que tiña que presentarse e seguía coa chegada ao porto de embarque. No porto vivíanse escenas moi tristes coas familias. Había moitos pais, nais, fillos e fillas que se separaban dos seus seres queridos sen saber cando volverían verse e se iso volvía a pasar. Alí subíanse a unhas grandes lanchas que os levaban ata un enorme barco cheo de xente, con pouca hixiene e mal acondicionado, que tardaba máis de 20 días en facer a travesía a Coruña, Vigo a Habana. Genoveva tivo a sorte de que ao chegar a Cuba estaban as súas irmás esperándoa para darlle a benvida. Canto se alegraron todas ao verse. A viaxe fora dura, pero a recompensa final quitou as penas. En Cuba, Genoveva conseguiu un traballo no servizo doméstico. Traballou moitísimo durante uns anos e aforrou todo o que puido. Necesitaba o diñeiro para poder regresar á súa casa. En canto puido, Genoveva regresou a Bóveda. Tiña outro soño por cumprir, ser mestra. Preparouse e presentouse ao exame para ingresar na Escola Normal de Mestras de Lugo. En 1926 aprobou a proba de acceso e trasladouse a vivir á capital durante 4 anos. Estudou moito e sacou moi boas notas. As mestras tiñanse que preparar moi ben en materias como álxebra, xeografía, historia, literatura, música, relixión, ademais de labores. Afortunadamente, a reforma da educación de comenzos do século XX dera un xiro no ensino ás mulleres e non só aprendían as labores de casa. Mentres estudou en Lugo, Genoveva viaxaba o que podía a Bóveda para ver a súa familia, a que sempre tiña moi presente. Despois deses 4 anos de estudo, acadou en 1930 o título de mestra de primeiro ensino. Genoveva estaba feliz, outro soño cumprido. Nesa data ingresou como interina no Corpo de Profesorado do Estado e ata os anos 40 tivo diferentes destinos: Coucheiros, na provincia de Lugo, Vilabella, na de A Coruña e Ferreiros, en a Pobra do Brollón. A Genoveva, ademais do seu traballo como mestra, gustabanlle outras cousas. Sempre que podía ía á feira Rubián para ver xente, falar con ela, facer compras. As feiras eran un importante lugar de reunión e de relación social
e ben puidera ser que nunha delas coñecese ao que sería o seu marido. Non o sabemos, pero o que sí sabemos é que un día apareceu na súa vida Jesús Domínguez Pardo, estudante, que despois sería escribente no Concello de Bóveda, redactor, correspondente de prensa e contable. Namoráronse un do outro e casaron. A boda de Genoveva e Jesús foi na vila de Bóveda un 16 de abril de 1933 e dende esa data tocoulles apoiarse un ao outro. Pasados 3 anos desde a boda, en 1936, Genoveva decidiu presentarse a unha oposición para ter unha praza fixa de mestra. Despois anularon esa oposición e Genoveva tivo que continuar como mestra interina en Ferreiros. Tocoulle xustamente o inicio da Guerra Civil, tempo de moito conflito que foi a causa da anulación da oposición. Nesta época, moitos homes e mulleres sufriron e os seus dereitos foron arrebatados. O sufrimento foi maior para as mulleres, pois viron como se lle retiraban dereitos que alcanzaran con moito esforzo e volvían a ser tratadas como se fosen de segunda clase. Precisaban incluso da autorización por escrito dos seus maridos para realizar xestións administrativas. Mentres a Guerra Civil que sufriu España entre 1936 e 1939 causaba morte e dor, Genoveva continuaba dando clases polas aldeas. E vivindo soa, en todos eses lugares nos que lle tocaba ensinar, o mesmo facían centos de mestras polo rural galego. Nalgúns lugares non había escola, neses casos daban as clases nunha habitación que deixaba algunha persoa do pobo, ás veces mesmo encima dun cortello, imaxinade. Para chegar a clase tiñan que pasar por medio das vacas, encher os pés de abono, pero aínda así nenos e nenas ían porque lles gustaba aprender. Ao redor de 1940, Genoveva pensou en iniciar un novo proxecto, poñer en marcha un colexio privado en Bóveda, e así foi. En 1942, embarazada do seu fillo Jesús, o Ministerio de Educación Nacional concedeulle a autorización para abrir en Bóveda un colexio que chamou Colexio Prieto. Era un colexio non relixioso, onde impartía clases diurnas para nenos e nenas e nocturnas para adultos. O colexio estaba nun edificio que mandara construir a marquesa de Villaverde, que vivía no Pazo de Bóveda. Nesa época, algunhas mulleres con posición social influinte facían cousas para mellorar as condicións de vida das xentes da súa localidade e a educación era un obxectivo principal. Conciliar a vida laboral e familiar non debeu ser fácil, xa que o colexio estivo a funcionar 4 anos, ata 1946. Ese ano rematou a súa actividade como mestra interina en Casas, Xermade. Dedicou moitos anos ao ensino. O seu fillo Jesús viveu con ela ata 1955, ano no que marchou a Lugo e despois a Madrid a estudar maxisterio. Herdou a vocación da súa nai Genoveva polo ensino e tamén foi mestre. Despois de varios anos dando clases en diferentes lugares, Casas, Barcia, Vilasantar e Os Prados, presentouse novamente en 1960 a unha oposición que fixeran especial para cursillistas do 36 e aprobouna. Conseguiu a súa praza na Raíña, en Bóveda, tras pasar antes por Canedo, en a Pobra do Brollón, e San Xulián de Tor, en Monforte de Lemos. Xubilouse na Raíña. Finou en Bóveda no ano 1980. Tiña 79 anos. Genoveva González Prieto foi e segue sendo lembrada con agarimo por moitas persoas que a coñeceron, algunhas delas alumnos e alumnas seus que lle agradeceron tantas horas con eles e tantos coñecementos que lles ensinou.